Ven a miña casa. Entras sen chamar, non hai porta, nin paredes, nin teito. Non ten enderezo. Está onde ti queiras compartir o tempo co vagabundo. Só tes que ler un libro, e a maxia das súas palabras levarate á casa do vagabundo. A Casa do Vagabundo, un programa de Ribadulla Corcón para descubrir a vida que hai nos libros. Galiza sabe ben cal é o son do silencio, porque foi calada á forza, como dixo Xono Boneira demasiadas veces. Pero o que nunca se pudo silenciar foi a voz dos poetas, que sempre se alzou por riba de todos os silencios para falar no nome do povo. Esta semana na súa vila enterrouse o corpo de Ramiro Fonte e a súa voz sigue claramente entre nós cada vez que alguén lê un dos seus poemas. Hai algúns meses fixemos un programa especial cos editores galegos falando de poesía e lle pedimos a cada un deles que escollera os seus poetas de cabeceira e nos recitaran algún texto. Coincidiu que o editor Manuel Bragado nos escolleu naquela ocasión un poema de Ramiro Fonte e hoxe, lóxicamente, o rescatamos para escoitar. Rúa para a gaiola dun canario para as íntimas pezas atender. Un monxe barométrico, un lunario sentimental e un nome de muller. Para os ladridos dun can de palleiro, para a porta cegada nos impares, para a rima do vello mariñeiro e unha salla estampada con lunares. Para os portais con caixas de cartón, as gatas que miañan na xaneira, o tigre dunha manta nun balcón, todo mar na fragancia da ribeira. Para estas cousas, sí, que non me deixe mentir, aquí o seu olido a peixe. Pois era a voz de Manolo Bragado traéndonos a Ramiro Fonte. Agradecemos moito a Manolo no seu día e agora que nos deixara producir o poema e, por suposto, decimos que Ramiro Fonte seguirá sempre con nós na súa literatura que xa é eterna. E o programa, xa propiamente, o programa de hoxe, temos con outro poeta que é Manuel Forcadela, que xa estuvo con nós en outra ocasión, e que lle damos a benvida. Hola, ¿qué tal? Boas tardes. Boas tardes. Moi feliz de estar aquí neste programa máxico que é a Casa do Vagabundo contigo, que é o noso druida preferido. Pues moitísimas grazas por esas palabras, pero eu vou dicirlle aos ointes que se queren saber o que é a maxia, o que teñen que facer é ler Música de Cinta, que así se titula o libro de Manuel Forcadela que hoxe nos vai a ocupar, que está editado por Editorial Galaxia dentro da colección Don Bate. Realmente, como dicía no Boneira, que os poetas temos que ser sempre verdadeiros. Aquí no programa seguimos esa máxima. E verdade, hai que recoñecer que non todos os libros que veñen ao programa a min me gustan por igual. Eso supoño que os ointes se dan conta, e os escritores, que é totalmente natural. Teño que dicir que este que ahora mesmo teño entre as miñas mans, porque teño entre as miñas mans Música de Cinza, cando leín quedei certamente fascinado. Me parece un dos grandes libros dos últimos anos. Moi amable, moitas gracias. Realmente é difícil encontrar lectores pois tan apaixonados, tan solidarios, tan cómplices, ¿no? Realmente cando un dá con eles, cando un encontra pois esa complicidade, ese saber ler, ese ler en conexión, en sintonía coa palabra tal e como se emite, pois un séntese realmente moi agradecido. Unha verdadeira fortuna para un escritor poder encontrar ese tipo de lectores, así que agradezo moito. Pois xa che digo que para un lector ler isto sí que é unha sorte. Mira, e sempre coincide que sempre que traemos libros en concreto da colección Don Bate, sempre temos que falar do libro tamén como obxecto, porque xa o dixen moitas veces, os ointes xa estarán fartos, pero é que Galaxia fai uns libros fermosísimos, libros de poesía, hai que agradecer aos seus diseñadores, pero creo que en particular hai que agradecer bastante ao director editorial, a Manolo Xaneiro, que é o diseñador da colección, pero
a Carlos Lema. A Carlos Lema, que ten un empeño moi especial en facer estes libros así. Bueno, pero vamos a contarles aos ointes pois que é música de Cinza. Cando abres o libro, o primeiro que te atopas, pois resulta que é un poema que chama especialmente a atención porque se titula Deposición de armas, e algo así como, digamos, como un manual de instruccións. Sí, iso máis que nada... Para a poesía, para ler a poesía, non? Sí, ese poema de Deposición das armas o que pretende ni máis ni menos que situar o lector no contexto no que debe ler o libro, non? De facerlle ver que entra nun ámbito no que vai ser a linguaxe, o coñecemento, os que se manifesten, os que se dean a saber, non? A coñecer, e que, por tanto, calquera outra consideración, calquera outro prexuízo con respecto ao autor, ou a imaxe do autor, os libros anteriores do autor, ou simplemente con respecto a poesía en si mesma, non? Pois debe de ficar fora, non? Entón, realmente ese é un poema que a min gustoume moito sempre, porque sí que é un pouco como un manual de instruccións, non? Pero eso quere dicir de que ti eres consciente, ou pensas así, claro, agora non acabas de dicir, que hai prexuicios de alguma maneira cando alguén colle un libro, non? Moitas veces prexuicios contra a propia poesía. Pasa que cando é así, pois xa non se vai prácticamente a poesía, pero si contra, non contra, esa non é a palabra, pero si prexuicios sobre o poeta. Un ten unha idea dun poeta que é dunha maneira, está acostumado a outros textos, e cando vai ao libro, pois xa vai que a idea prefixada de que vai a topar esa continuidade a súa obra, non? Sí, eu creo que isto é xeral para a literatura, e non só para a literatura, para as artes en xeral. É dicir, eu creo que cando nos achegamos a un libro, neste caso concreto, pois iniciamos xa nese momento un proceso ficcional. É dicir, entramos no mundo dos soños, e esa entrada no mundo dos soños é previa mesmo á apertura do libro. É dicir, simplemente a visión da capa, a suxerencia do título, o nome do autor, pois xa de alguna maneira nos sitúan, nos predispoñen a entrar nesa posición entre o soño, non? E a vixilia, que é realmente a lectura, que é unha especie de ensoñación, non? Entón aí, evidentemente, hai xa toda unha serie de pautas que enmarcan esa ficción inicial, non? Previa a lectura. Falas no teu libro, unhas cosas de que me chamou a atención positivamente, falas bastante, non de forma excesivamente directa, pero sí da propia literatura, do feito da literatura e da poesía, do que eso significa, non? Sí, hai unha liña, chamémoslle metapoética, e hai unha reflexión. Vamos a ver, este libro parte de dúas ideas, é dicir, o propio título de alguna maneira remite a isto, non? O título pretende ser un oxímoro, non? Esa figura retórica que é un pouco unha contradición nos termos, non? É dicir, a música e a cinza, non? Pode haber unha música e cinza? Pois certamente non. É dicir, a cinza é algo tangible, visible, a música é intangible, só audible. Entón, de alguma maneira, nesa sinestesia, nesa mestura de sentidos, pois hai tamén de fondo outra idea, que é a música en tanto que aquilo que perdura, sería o símbolo do devir, o símbolo da continuidade do tempo, non? Da tradición, da imposibilidade de termos, non? Toda esta enxurrada de meses, de semanas, de séculos, non? Que nos leva por diante. E por outra banda a cinza, que é o consumido, aquilo que xa tivo o seu fulgor, aquilo que xa ardeu, non? Entón, ao mesmo tempo desa contraposición, pois xorden outros temas, non? Digamos, tamén visibles, que teñen moito que ver con isto, é dicir, coa perduración por unha banda, e por outra banda coa imposibilidade de permanecer, non? Menosprezo de corte.
Que grato este afastarse do paso dos humanos, non ter con eles roce, nin trato, nin afago. Nos montes adquirida a insólita elegancia daqueles entregados ás voces do interior. E ser das breves xestas que o lonxe te contemplan, tomado por un louco errante anacoreta. Nas tardes deleitarte co son dunha guitarra tanxida entre salgueiros na beira de algún río, e encher este caderno con versos e palabras que leven o ruído do mundo unha canción, disparo contra as fontes do ocaso do solpor, feliz como eremita, seguindo meu camiño, comendo máis ben pouco, bebendo apenas auga, xa sabio do misterio dos signos procurar, silencio, espazo, luz, abertos firmamentos. Himno á tristeza. Eu nunca quixen darlle regalos á tristeza. Escuros agasallos que houbese de furtar nos grandes almacéns que habitan as saudades. Tampouco tiven nunca vontade ou intención de ser moi xeneroso con dama tan austera, nin ir polos comercios da noite procurando perfumes ou pendentes que un día ornamentasen aquela que se entrega sen pago nin moedas. Mais todo canto fixen foi honra do seu bo. Galantes os meus versos o dela predicaron, e mesmo sen querelo dispuxen como ofrenda melódicas distancias dos días máis grisallos en fotos que tomei do inverno e do solpor. Así que xa non tiven opción alternativa. Rendínme como aquel que perde unha batalla, alguén que se derruba sen forzas para loitar e nunca máis se erixe rival ou inimigo, xa inerme enamorado da triste e solitaria. Por iso nunca choro nin deixo que unha dor das moitas que atravesan a terra aniquilando me asalte e me conquiste sen loita nin afán, pois delas son escravo, habito no misterio que forman as súas longas, escuras cabeleiras, caendo desde o alto do outono sobre as praias. Consello podo darvos daquelas se o queredes. Deixadevos gañar un día por tristeza, que ocupe o seu exército de músicos as torres que un día construístes, tentando de afastar a longa e melancólica extraña melodía que os campos xa difunden, o corno que un pastor de cabras interpreta. Se os ointes e os expertos me queren conceder xenerosamente que eu entendo algo de poesía, e aí que este me parece un poema moi bo, este que acabo de ler sobre a tristeza. Moitas gracias, moi amable. Bueno, vamos a contarlle aos ointes que viñemos para estar con Manuel Forcadela á cidade de Vigo, e cando viñemos a Vigo, pois xa saben eles que Almudena Groba quen fai a realización técnica do programa. E teño que dicir que nesta ocasión pois temos que agradecer especialmente que Almudena foi quen subiu, digamos que o fallado da memoria da Casa do Vagabundo a buscar ese fermoso poema de Ramiro Fonte na voz de Manolo Bragado para que o puderamos ter hoxe en este programa, e o agradecemos especialmente. Eu anotei, cando leía o libro, cando eu leo o libro para os programas, pongo anotando palabras, entón anotei así a coreta, no? En un momento o dis, pero de repente dá unha sensación que te pose nunha posición así fora do mundo, no? E é curioso, de repente lanza unha sensación curiosa sobre ti, non? Sobre todo os que che coñecemos, como que de repente queres estar, como dá a sensación que voluntade, queres estar un pouco a marxe, no? Do mundo, e quando digo mundo me atrevo a decir do mundo literario, non? Sí. Andar polos teus camiños. Esa é unha das liñas temáticas que hai no libro, ¿no? De feito, hai toda unha serie de poemas que deben ser como 4 ou 5 que todos seguen máis ou menos ese tópico, ¿no? É realmente un tópico literario.
A min gustoume sempre moito eses idilios de Teócrito, eses poemas arcádicos, non, da bella Grecia, dos pastores ali, pois nese mundo pois realmente incomparable, non? Entón, como ben sabes, eu dedícome a impartir clases de literatura na Universidade de Vigo. Entón, pois, diríamos que un pouco derivado dos estudos e das materias que imparto, fun seguindo esa liña do bucolismo desde a bella Grecia, pois logo pasando por Ovidio, por Visilio, polo renacentismo europeo en xeral, tamén na literatura galega de principios de século, non? Con Noriega Varela, antes con Pondal. Este é un tema que estaba moi presente e a mí sempre me fascinou, non? O tema do afastado do mundo, non? Do que se vai ao monte, non? E entón dedicas ali pois a gozar realmente, porque é un gozo a gozar da natureza, da liberdade, dos aires frescos, dos píos dos paxaros, non? Entón esta é que é unha liña, a máis conecta con outras literaturas. Por exemplo, hai un poema que se chama Far from the Madding Crowd, non? Que é un poema de William Blake, que realmente é o que nos chamaríamos o lonxe do mundanal ruído, non? Que é tamén esta temática, sí, claro que sí. O que pasa é que cando un se quere afastar así, o mellor, digo irónicamente, que este calado, porque se un se quere afastar e logo escribe estes poemas, pois é difícil afastarse, porque enseguida vai ter pois moita xente que vai a querer ler isto e vai a querer saber do poeta. Sabes o que ten o libro que me cativou moito? O ritmo que ten os teus poemas. Sí, iso está especialmente procurado, que claro. É plenamente consciente. Claro, me pregunto, me gustaría saber se iso ten tras unha laboriosidade grande ou é máis espontáneo. Eu penso que debe ter laboriosidade, porque é difícil. É un exercicio sobre dúas unidades básicas, que son a de 4 e a de 3. É dicir, son 4 máis 3 dan 7, 7 máis 7 dan 14, temos un heptasílabo con 7 e temos 2 heptasílabos, un alexandrino, non? Entón, todos os hemistiquios destes versos funcionan en base ao acento na segunda sílaba. Entón, isto vai dando unha unidade rítmica que a min o que me interesaba era construir o discurso da ladaíña, non? Do rosario, non? Este son do rosario das vellas que nos quedou a moitos impregnado, non? De cando éramos xovenciños, non? Entón este sonsonete, non, repetitivo, non? Que agora, por certo, regresa pois en forma de hip hop, de rap, non? Hai moito de conexión, non? Nestas músicas modernas. Entón, isto de alguna maneira está presente aquí. Ao mesmo tempo, isto que chamaban os modernistas a música de Francia, non? O poema, o libro titúlase Música de Cinza, pero en realidade podría ser música de Francia, porque é o alexandrino de Baudelaire, é o alexandrino de Rubén Darío, é un pouco esa liña na que eu quixen situar. Unha vez eu co poeta Xavier Sebán entramos nunha librería, falábamos de poesía, entón ele colleu uns libros un pouco azar, poetas novos, e me dicía, abría así páxina e me dicía, pero ti fíxate, que non se enteran que a poesía ten que ter un ritmo, que é o que escriben aquí, ti crees que é posible escribir isto? Efectivamente, non se enteran eses poetas novos que a poesía ten que ter un ritmo. Mira, tamén te quería contar unha cousa, porque falabas antes, xa nos explicaste o título da cinza, e iso me recordou cando contabas, me gustaría contarlle aos ointes que o extraordinario pintor Leopoldo Novoa, que tiña un estudo en París, pois unha vez lle ardeu por completo o estudo, perdendo un montón de cadros que tiña ali, e el contaba que para ele eso foi, en realidade, non foi unha traxedia, eso foi todo o contrario, porque cando estaba xa todo queimado, o incendio apagado, ele entrou no estudo e estivo bastante tempo paseando por aquel espectáculo de cinza, esa é a palabra, de cadros queimados, de todo, e iso foi para ele un renacer, descubriu aquela cinza, e esa é a cuestión, aquela cinza, e descubriu algo importante. A partir de aí
Leopoldo Novoa, que o coñece, as súas se dan conta, pois fai moitos cadros utilizando a cinza como un material pictórico, non? E foi a partir dese suceso aparentemente trágico que el se supo sacar, bueno, pois un renacer, non? Simplemente me recordou, non? Eso que me contabas, aquelo de Leopoldo Novoa, non? É un poema no libro que rememora un feito máis ou menos semellante, na que ben diferente, que é pois unha viaxe neste caso concreto a Londres, cun caderno, típico caderno de notas, non? Que eu acostumo moito pois a levar comigo, e entón ese caderno estaba cheo pois de poemas en acabar, de notas, de apuntamentos. Entón de repente o caderno cae ao chan, o vento leva-o pola rúa, e justamente ese mancharse, non? Acaba lle dando unha textura estética que antes non tiña, fai que o libro, o caderno, sexa moitísimo máis fermoso do que inicialmente era, non? Entón coincido plenamente contigo, eu creo que hai sempre nesta debacle hai sempre un renacemento, non? É dicir, pois mórrese para nacer, non? É dicir, esa é un pouco a idea, non? Algún lector podría pensar que en algún momento nos falas de desencanto en canto á poesía e a literatura. Eu tamén podría pensar eso, pero coñecendo, supoño que non é así, non? Non é así, non? Non é así, claro. Para nada. Eu son un literato, diríamos, vocacional, a miña devoción polas letras pois é prácticamente esencial. Eu creo que a día de hoxe non sabería vivir de outra maneira, non? Entón, iso máis que nada é un tema, é dicir, é un tema literario. Entón, a min interésame moito, pois igual que pois falo dos anacoretas, e eu dificilmente sería un anacoreta, porque ao mesmo tempo tamén son un bon vivant, pois ao mesmo tempo pásame un pouco isto con esta temática, diríamos, do afastamento. Pero a min interésame porque, sobre todo, eu concibo un pouco a literatura como un proceso de tensións entre complexos semánticos, non? É dicir, entón, quero que exista pois esa tensión entre o bon vivant, que tamén aparece no libro, e o anacoreta, e ao mesmo tempo entre o home de mundo, chamémoslle así, sí, sí. E o home, diríamos, recluído, non? Afastado. Ultramarina. Cantar os grandes coitos do tempo colonial. As damas que mestizas lograban seducir varóns que na ribada toparan a fortuna, escravos que xa libres de súpeto ficaban prendidos dunha ollada nun bazar. Mercantes mariñeiros cegados polo trópico que daban a súa vida por tal revelación, seguros de que o signo que abrira no seu corpo aquela sinfonía de lóstregos de cor non era máis que o grito da especie que os chamaba. Cantar aquelas noites ardentes de paixón, o rosto enfebrecido de insólitas doenzas, os gritos que chegaban da selva pronunciando palabras de pecado, de rapto, de luxuria, de cregos que perderan de súpeto o seu dogma, de homes que entregaban o bo da mocidade nun leito vaporoso de insectos e de chuvia. Ser donos dese tempo, da vida que iniciaba veloz o seu percurso con sede de esplendor, e axiña aparentaba ser quen de construir a ópera na selva, no centro de Manaus, daquela só unha mota de pó entre a fluvial e súbita enxurrada do río imprescindible. Estar de novo ali vestindo traxe branco, fumando un longo habano do brazo de muller, de sedas ataviada, o sangue mesturado dun pai escandinavo e escrava negra, e ser nese momento de altura do destino, consciente dos seus labios, do brillo da súa ollada. Entrar para que soe a voz do gran Caruso, e entón, como nun soño,
sentir que dese tempo despréndese a ruína, o escándalo da morte. Baixar daquele embarco no trópico nocturno, beixando a sobre a proa, sentir que o noso rumbo do río no de Valo é rumbo de planetas, de estrelas, de galaxias, e nada nos espera. Tan só un leito branco, un tálamo nupcial. Xa nos achegamos ao final do programa, pero te quería comentar unha cousa. Supoño que o tempo non lle foi moi ben aos poetas, pero a poesía sí, porque últimamente unha serie de poetas, teño que dicirlo así, os que ides cumplindo anos, lógicamente eu tamén, pero que a poesía está matando de unha maneira impresionante. Eu lembro agora a poetas como Baixeras ou como Cácamo, con libros claramente de madurez. Lembro un libro que me gustou tamén moito, o Pan da Tarde, de Xavier, que son libros que só se poden escribir, e eu creo que este tamén, que só se poden escribir despois de anos de camiño, de anos de estar no mundo e na poesía, non? Sí, eu supoño que algo disto debe de acontecer. Hai poetas fantásticos que escriben toda a súa obra aos 18 anos, non? Sí, Como sí. Rimbaud, logo calan. Hai outros pois que escribimos ou tentamos escribir pois ao longo da vida, pois dunha maneira mellor ou peor. En fin, eu agradezoche que fagas estas consideracións, e tamén o creo con respecto a estes poetas que mencionan. Creo que están nun fantástico momento de madurez. Pois nos temos que ir, Manolo. Seguiríamos aquí, xa saben os ointes que sempre botábamos de menos uns pouquiños minutos máis, pero non é posible. Te agradecemos moito que estiveras connosco, que compartiras música de Cinza e, por suposto, a Almudena Groba todo o seu traballo. Cando eu veño a Vigo, Manolo, escribo moitos poemas cando regreso á casa. Ata a próxima semana.